fundamental de que non deramos acadado un acordo que fixera posible a desconvocatoria da folga e que, bueno, a empresa mantivo durante toda a tarde unha posición inmovilista na medida en que non moveu nin unha sola coma a proposta económica que remitiu tanto aos tres sindicatos con representación no comité como a prensa o día anterior. Isto na práctica supón rebaixar os salarios que o personal do Brasil percibiu no ano 2013 en un 2,48%. Négase tamén a falar absolutamente nada do tema de cobertura de vacantes para de unha vez por todas conquerir eliminar a precariedade de un importante colectivo, 27 traballadores que só traballan sábados, domingos e festivos, así como regularizar a xornada que só 14 traballadores teñen de luz a domingo cando o resto de plantilla teñen de luz a sábado. Esa é a razón fundamental pola que non foi posible o acordo. En todo caso, creo que é importante aclarar que en ningún momento estamos a pedir unha nova paga de 600 euros, sino o único que queremos é que calqueira incremento pactado para os anos 14-15 se apliquen sobre as retribucións do ano 2013. A mediación tampouco quedou pechada, pero si é verdad que en todo caso quedou suspendida sin data establecida de nova xuntanza. No día de hoxe temos que denunciar que a dirección de Urbaser, despois de que o pasado fin de semana a inspección constatase sustituir a traballadores en folga por outros traballadores utilizando os medios materiais da delegación de Lugo, os camións de carga traseira, no día de hoxe volvemos a constatar que volveu a sacar eses mesmos camións á rúa e tamén con personal alleo ao centro de traballo de Lugo. Esta situación xa está posta en coñecemento da Inspección de Traballo, que agardamos actúe de xeito contundente contra unha empresa que as súas prácticas antisindicais e antifolga están sendo reincidentes día tras día.